este sitio tan espectacular no que estamos, tan frondoso, é o leito do río Bo. Bueno, sabedes que apenas hai auga, non? Sino un pouco, e está seco. E isto, estamos en río Bo, na estrada, moi cerquiña do Pazo de Oca, e o motivo de vir aquí, vamos dar unha volta, veredes que frondoso este río. Alá hai unha ponte, un rebosadeiro de agua, alá, ali está. O motivo de vir aquí non é outro de que ver o que queda, está nun estado bastante abandonado. Eu creo que se podía facer algo sobre estes edificios, é que aí ao fondo vedes que hai un edificio enorme, foi unha antiga fábrica de papel, unha celulosa lá do ano 1740, se mal non recordo, chamabanlle a fábrica da Barreira ou tamén da Ulla, creo que tiña eses dous nombres, e estaba dedicada á fabricación de papel. Alo fondo hai unha cometida de agua. Estes eran uns procesos mecánicos e necesitaban de unha cantidad de auga importante para o proceso industrial. Bien, a fábrica funcionou moitísimos anos ata que desapareceu ou cerrou. Creo que os mismos dueños montaran outra máis moderna naquela época en Lousame, por aí pola zona xa alá do lado de Santiago. Había tradición, quizá, fijarse que despois de uns séculos todavía, bueno, xa fora fábrica tamén o Pazo de Faramello. Dicen que foi a primeira que houve en Galicia de producción de papel. E, bueno, aínda hoxe hai unha fábrica de papel funcionando, creo que bastante ben, que é en Santiago, en Brandiz. Bueno, os comenzos foron estes. Vedes aí a fábrica, non axuda moita luz. O recinto está cerrado, polo tanto, tivemos que conformarnos de ir por donde o río nos permiteu. E despois xa no blog pondremos un pouquiño máis destas ruínas industriales. Eu quería ver se ainda dende aquí collemos outro plano da fábrica. Sei, alá se ve un pouquiño máis. Todavía conserva, a ver se non me caigo. Bueno, non está para afogar, porque o río vai baixo. Pero para romper un pé, sí, para romper un pé, chega a bomba. A ver se agora, vedes aí que baixa un regueiro importante de auga, porque aí era a captación de auga para este recinto. Vale, así que alá sigue se vendo. É un edificio grande. Logo xa veredes máis fotos. Se vos gusta, xa sabedes que un me gusta ali no botón, porque a veces chama a atención que o vídeo, os traballos teñen incluso milleiros, moitos miles de reproduccións. Sin embargo, os me gustas un pouco. E home, xa de que un pasa o traballo, pois que menos que poñello me gusta. Ben, xa non vos roubo máis tempo. Vamos continuar buscando máis cousas e un saludo e, sobre todo, moitísimas gracias por acompañarme e por seguirme, porque sin vos estes traballos pois non tendrían como nin sentido nin xeito. Vale, ata despois.